voluntaria accidental, non? A deputada nacionalista Rosana Pérez foi a encargada de defender a proposición non de lei que foi aprobada por unanimidade na Comisión de Pesca e Marisqueo do Parlamento. Todos os grupos respaldaron a necesidade de investigar a orixe do vertido que se detectaba hai un mes na boca da ría da Arousa entre a Illa de Rúa e o Pombeiro. A mancha de fuel de máis dun quilómetro de extensión permaneceu activa durante 2 días, sen que ata o momento se puidese determinar a súa procedencia. Unha das hipóteses é que fora o emisario do Touro o que estivese vertendo, polo que se investigará o correcto funcionamento desta instalación que foi reparada en 2017 cun investimento de 1,6 millóns de euros. Dende a entrada en funcionamento da Edar de Ribeira, o emisario evacúa as augas depuradas do polígono de Xarás. No caso de fallo na depuradora, debería aliviar de emerxencia e evitar que as augas residuais cheguen ao mar. A deputada insistiu ademais en que este episodio non constitúe un caso illado, senón que é frecuente a presenza de vertidos, polo que a contaminación da ría segue a ser unha materia pendente. Demanda que os distintos concellos da Ría da Arousa poñan en marcha plans locais coa sinalización de riscos, zonas vulnerables e medios contra as verteduras tóxicas, tal e como establece o Plan de Contingencias por Contaminación Mariña de Galicia, aprobado pola Xunta en 2006 e actualizado posteriormente.